Traesme entre as mans o trigo, aquí o froito, logo vira o vento. Lembrasme o milagre das fanerógamas, a sutileza, o vermello das papoulas que medran entre elas. O sentido do tacto determina experiencia, disme. Pero usa sangro vermello, papoula. Onde estás? Non temas, imos xogar a que te bate a tempestade. Para a obra representativa deste poema, decidimos mesturar cousas que nos encantan a ambas, o maquillaxe e a pintura. Por esta razón decidimos facer do facepaint na nosa compañeira Isa a peza central. Coa máscara e o pétalo, tanto pintado nas brochas como de papel maché, queríamos representar a fachada que as mulleres nunha relación tóxica teñen que por cada día. E como ao final, ás veces demasiado tarde, esa careta acaba caíndo. Os candados con ollos pintados representan a vista cega, moitas veces por non querer ver, da sociedade. E os buratos dos que sae sangue, como esta pasividade pode ás veces ser letal.